Bueno, procedemos entonces a iniciar a xornada de hoxe, o seminario sobre hortas escolares. Nada, agradecer muitísimo desde a Consellería de Ensino e desde a Alcaldía pois a colaboración do CIF Agranxa para manter esta videoconferencia cos centros educativos e nada, agradecer tamén pois, a participación e o interés mostrado por todos os profes dos centros educativos de Pontareas. Así que adiante. Me parece que me comentaban aquí, me soplaban antes, de que o venres seguramente vos pasarán o enlace para acceder á página web do Concello sobre a Semana das Ciencias. Al revés, pues no me voy a cerrar nada más ahora. Por favor. Ide apagando os micros para que non Perdona, se Cris. superpoñan, por favor, o sonido, grazas. E nada, entonces que o venres atoparedes no vosso correo electrónico seguramente xa o enlace, que igual hai algunha actividade que aínda en ese momento igual non se pudo subir, pero bueno, a maioría do material xa estará colgado ali na página web da Semana das Ciencias. Nada, un saúdo a todos e nada, que sea moi interesante, que seguro o vai a ser. Eu tamén participarei. Grazas. Comenzas, Andrés, cando queiras. Non sei se... Non me vedes a min agora, non? Sí, perfectamente. Me vedes? Bueno. Sí, intenta falar un pelín máis alto, por favor. Bueno, boas tardes a todos. Non sei se estáis todos conectados. Cando nos falaron un poquinho de facer este seminario, nos falaron de hortos escolares, non sabíamos moi ben que é realmente o que queredes. Entón, preparamos un pouco unha pequena exposición que falarei ao principio, despois os meus compañeiros e despois pois facemos un debate ou facedes as preguntas que queirades, sobre todo se non quedou algo claro, vale? Entón, para empezar, vos compartir na pantalla e vamos a empezar un momentito. A ver. Un momentinho que... Ahora. A ver. Ai, isto está así. Non quere conectarse ahora. Quere. Bueno, non quere ahora ver. Enseñar a pantalla ou... Teño un problema aquí. Todavía non se ve, Andrés. No, é que estou intentando metela, pero me dá problemas o app, o Apple que un 10. Bueno, mentres Andrés está aí intentando enseñar a presentación, bueno, eu son Rodrigo, que vou falar en segundo lugar. Entón, podo comentar un pouco cal é o programa de hoxe. Entón, en primeiro lugar, Andrés vai a falar pois sobre o tema concreto do seminario de hoxe, sobre os hortos escolares, non? A súa visión estructurada do enfoque, non? Do
de abordar a creación dun horto escolar, moi interesante, e despois, a continuación, eu daríavos a miña perspectiva desde a produción ecolóxica. Como seguramente xa sabéis, aquí no centro impartimos a titulación de técnicos en produción agroecolóxica e, bueno, pues como traballamos no ámbito da produción agroecolóxica, pois darvos un pouco, pois eso, a visión e aplicación á horta escolar da produción ecolóxica, que sería, do meu punto de vista, interesante. E despois, por último, Dolores, a nosa compañeira, vai a poñernos un vídeo con exemplos de fauna auxiliar útil e tamén flora feita polo noso alumnado destas ensinanzas. Bueno, a ver se solucionamos os problemas técnicos, entón. Me está dando problemas o Apple. Non sei se serei capaz. A ver, disculpade, pero a tecnoloxía ten estas cousas. Andrés, Sí, que dime, tes para ensinar, para mosarnos un PDF ou un PowerPoint? é un PowerPoint. Vale, e non se te reproduce o PowerPoint? Sí, no, porque hai problemas de preferencias de seguridade e privacidade que me está Vale. dando problemas ahora mesmo. Porque en todo caso, se ves que o PowerPoint dá problemas, poderíamos, polo menos, abrir o PDF, se o exportas a PDF, e aínda que se fose, pois, compartir o PDF. Compartir pantalla e vamos vendo o PDF. Pero vou entrar desde outro ordenador que é de tal, a ver se non... Vale. Amparo, Cris, comentabades antes que vai quedar grabada a sesión para poder acceder a ela posteriormente, verdad? Sí, eres José Ángel, verdad? Sí, son. Puñas gafas. José Ángel, no venres o que vamos a facer este ano, como as actividades non foron presenciais, xeramos outra páxina web da Semana das Ciencias que vos chegará o enlace o venres, porque este ano o concepto da web da Semana das Ciencias é que quede como un recurso educativo didáctico que os coles podades utilizar ao longo de todo o curso, cos cursos que vos queirades. Entón, no venres chegaravos un enlace coa nova páxina web e aí revisade se están todos os contidos que vos me facilitaste e podedes consultar por colexios todo o material, tanto os experimentos como os vídeos das conferencias, os PowerPoints, o congreso do alumnado, vale? Tamén haberá un enlace ás edicións anteriores, pero digamos que de primeiras ides a topar o que foi esta Semana das Ciencias. Vale, perfecto, gracias. Nada. Con respecto á presentación xa está aí. Coa presentación que eu tiña preparada, pois se puidera deixar a disposición da xente que queira, pois tamén non sei se se pode despois enviar ou algo. Sí, é que eu vos iba a pedir despois a continuación para que me facilitara de si subir a páxina web. Todas aquelas que os conferenciantes me facilitades quedarán aí subidas para que poidan traballar os coles e tamén utilizar os vídeos das conferencias en calquera momento do curso. A páxina da Semana das Ciencias vai ser compartida con todos os coles das comarcas Condado para Danta. Bueno, non sei. Vou cambiar de ordenador. Comprobade todos que tedes os micros pechados para que non dea problemas o audio. E cando queiramos facer preguntas, se podedes utilizar o simboliño de levantar a man, porque así non hai problemas de acoples de son.
Eso me cambiei ahora de ordenador. E non sei cal son puntos series. Porque ruido fai máis. Escoitades ahora? Vou te asinar a ti un momento, Rodrigo, despois me asinas a mí, porque e así apago isto. Rodrigo, me oyes? Sí, escóitote. E que Ponme ahora como anfitrión a min, o pasa que non sei cal son, pero pois supoño que o que estás ahora de primeiro. Vamos a sí, ver. bueno, A ver se son capaz. bueno, se vai cambiando e me oides, apagas o micro e despois. Bueno, cambia, non? Sí, sí, Bueno, sí que bueno, cambia. claro, pues apaga o micro e empezo entón, vale. Bueno, boas tardes a todos. Vamos facer esta pequena presentación, porque cando falamos de hortos escolares, pois todos queredes algo máis ou menos parecido a isto, non? Estar cos nenos no cole, tendo un horto escolar no que facer distintas actividades, conseguir cada un o que queira e que todos participen e que todos fan este tipo de cousas. Isto se pode facer a todos os niveis educativos, en infantil, primaria, secundaria, FP, incluso universitario, o sea, non hai problema para facelo. Obviamente en cada ciclo, en cada etapa educativa hai que plantexalo de distintos xeitos. O horto escolar ten a gran ventaxa de que permite desenvolver prácticas educativas no medio, sobre todo en tres dimensións distintas. Educar no medio, educar sobre o medio e educar para o medio, non? Educar no medio, pois eso, traballando directamente no medio, non fora da aula, fora da clase, vendo os problemas que ten ese espazo cos problemas globais do mundo. Eso pode axudar a entender moitas cousas aos rapaces. Educar sobre o medio, entendendo que a horta é un ecosistema. Nun ecosistema pois hai distintos elementos que se interrelacionan entre sí e tamén isto nos permite entender moito mellor o mundo que nos rodea. E, por último, educar para o medio para impulsar unha serie de valores, actitudes nos rapaces que son necesarios para que empecemos a cuidar un pouquiño máis o noso planeta, non? Pois senón vamos bastante apañados. Pero realmente cando a nós nos chegan consultas sobre hortos escolares, sempre nos veñen os distintos centros ou quen veña a facer, cando quere facer un horto escolar, sempre nos ven con estas preguntas, non? Como organizo o horto escolar, como o fago, como o coido, como todo este tipo de cousas, que planto, con que o coido, como abono, como rego, como fago todo, porque obviamente non todo o mundo ten que saber de agricultura nin de horta, e tamén cando planto, cando semento, cando rego, cando poño a colleita, cando abono, todo ese tipo de cousas. Está moi ben facerse esas preguntas, pero creo que non é que sexan preguntas equivocadas, pero sí están feitas a destempo.
Entón, creo que antes de facerse estas preguntas, se queredes de verdad facer un horto escolar, deberíades parar e facervos outro tipo de preguntas antes, que son as que vamos ver agora. É dicir, deberíades preguntarvos para que quero facer un horto escolar, é dicir, que obxectivos pretendo acadar co horto escolar, que imos facer no horto escolar, quen vai facer o horto, quen o vai usar, quen o vai a coidar, onde se vai facer o horto escolar, en que parte do centro, canto tempo vai durar. Entón vamos a tentar respostar un pouquiño a todas estas preguntas. Cando falamos de para qué, debemos pensar que obxectivos pretendemos acadar con esta actividade, con o horto escolar, é sempre, sabedelo todos mellor que a min, que hai dous grandes tipos de obxectivos. Uns obxectivos transversais, que acadan a todas as materias, a todos os grupos, etcétera, e os curriculares. Nos transversais, pois, un horto escolar nos pode servir para todo este tipo de educacións que tedes na pantalla e moitos outros, non? O sea, temas relacionados ca educación ambiental, por suposto, temas de ecoloxía, de agricultura, de medio ambiente, pois os residuos e a súa problemática, a reciclase, a contaminación, o problema da contaminación, o problema das especies invasoras, etcétera. Tamén pode servirnos para temas de educación para a paz, con temas como a solidaridade, a tolerancia, moi importante neste mundo e na aula, a aceptación da diversidade, o compromiso, a responsabilidade, o consenso, hai que chegar a acordos entre todos, senón é unha anarquía o horto escolar. Tamén para a educación para o consumo, temas como a calidade de vida, os procesos de producción dos alimentos e o consumo, procesos de consumo, educación para a saúde, moi importante, os hábitos de alimentación, a relación entre a saúde e medio ambiente, temas como a manipulación e a conservación dos alimentos, que teñen moito que ver co horto escolar, temas de coeducación, moi importantes, porque sí que hai que traballar en grupo no horto, entón hai que aprender a valorar, por exemplo, a valorar o traballo da muller nas labores do campo, o rexeitamento da discriminación, na elección das distintas tarefas, etcétera. E despois moitas outras, como poñemos aí, de educación ambiental, emocional, en valores, social, etcétera. E todas as que se vos ocurran, que non teñen por que ser só estas. Os curriculares, pola súa banda, tamén varían moito, dependendo tanto do nivel educativo como da área curricular na que estemos traballando. Dependendo do nivel educativo, tedes na pantalla unhas poucas obxectivos que se presentaron en diversos proxectos de horto escolar que se fixeron por aí, non son meus, os collín de distintos proxectos que coñezo. Por exemplo, en educación infantil, pois eso, descubrir e utilizar as posibilidades motrices, sensitivas, expresivas dos rapaces, progresar na adquisición de hábitos e actitudes relacionadas co bienestar e a seguridade personal, a higiene, a saúde, observar e explorar o seu entorno, valorar a importancia do medio, etcétera. Isto sabedes, sobre todo os que dades en infantil, bastante máis que a min, e estos poden ser obxectivos válidos para vos ou calquer outro que se vos ocurra. En educación primaria, pois, aí tedes outros máis ou menos parecidos ou distintos que tamén se poden aplicar, digo exactamente o mesmo. En secundaria, aquí tedes outros porque así
pois cada un ten exemplos do seu ámbito. Perdón. Aquí, por exemplo, tedes outro exemplo do orto escolar do coñecemento do medio en primaria, todos os temas que podían tratar relacionados do ser humano e a saúde cos coñecementos, procedimentos e actitudes que tiñan aquel. Isto me parece que era un proxecto do País Vasco, sí. Aí tedes, pois, eso, falaban do ser humano e a saúde, do medio físico, dos seres vivos, do medio social, do traballo, comunicación, historia, a terra, etc. Como vedes, hai moitísimos ámbitos nos que se pode traballar dende o orto escolar. Ao mesmo tempo, pois, tamén outro aspecto que se pode entender pois eso, no orto escolar experimenta cambios de moitos tipos, físicos, químicos, de ciclos, etc. Hai unha diversidade de elementos, tanto bióticos como abióticos, que están interrelacionados, hai enerxías, hai unhas organizacións, é dicir, un orto escolar ben levado nos pode levar a interrelacionalo con moitísimos aspectos que teñen encaixe en casi todas as áreas curriculares, sexa o nivel que sexa. Entón, si se pode, tanto dende o ámbito científico-matemático, obviamente, as áreas do medio natural, a química, a física, incluso as matemáticas, pero tamén dende o ámbito lingüístico, ou das linguas estranxeiras, do social, non hai problema ningún, porque en todos se poden facer actividades a conta do orto escolar, pero non só destes, en calquera outro, en educación plástica, en economía, se poden facer cálculos, se poden facer 1000 cousas relacionadas co orto, as TICs, se poden compaxinar perfectamente, incluso ca música, ca educación física, obviamente tamén incluso cas específicas da FP, aunque non sexan de agraria. Sempre hai formas de relacionar o orto co currículum, sin problema ningún, con un pouco de imaginación. E hai moitísimos exemplos nas redes, e temos nós tamén, e nos podemos pasar se algún está interesado, e non o vedes, pois non hai problema en pasarvos algunha cousa, vale. Desculpade un intre, podedes convidar a Alba, darlle acceso a Alba do CEIP Feliciano Barrera, que están intentando entrar e penso que Rodrigo que lle ten que autorizar. Quen está ahora mismo como hospedador é o propio Andrés, tería que darlle... Non vexo esperando a nadie. Vamos a ver... Tens que darlle algunha opción para que che aparezcan na barra lateral dereita, que che aparezcan como principio todos os participantes. Salirte da pantalla completa, por exemplo. Sí, no, pero sí que os vexo, pero... Non che aparece nadie. Non aparece en sala de espera nadie. Non. Pois eres tío que está de hospedador. Sí, sabes, ¿vale? Sigue aparecendo, porque non o vexo. A ninguén. Lo veis? Vedelo vos? Eu? Non. En principio, a xente que está en sala de espera saldríache solamente a ti. Sí, pero non vexo. Ahora sí. Ahora. Por fin. Vale. Xa está. Non sei por que non aparecía. Bueno, seguimos. Xa está. Moi ben. Desactivo o teu audio. Vale. Seguimos, entón.
Ben, todas as... Ben, non me acordo. Ben, todas estas accións educativas que fan no horto escolar, se vos plantexades facer algunha, deberían basarse nestes principios básicos ou en algún máis que se vos ocurra, pero sí é importante a participación, que sexan participativas as accións que organicedes. Tamén é un principio básico do traballo no horto escolar a toma de conciencia sobre os problemas ambientais, moi importante porque é unha forma fenomenal de relacionar o traballo con todos os problemática ambiental. Tamén a potenciación de estilos de vida sostible, se non vamos cara á sostibilidade do sistema, pois vamos apañados todos. E como hai que traballar moito en grupo no horto, é importante tamén a práctica democrática e responsable, non? Para se teñen que poñer de acordo, dialogar, traballar en grupo, tomar decisións, etcétera, etcétera. Por tanto, son principios que son moi importantes traballalos para que o horto funcione ben. Finalidades, aquí tedes unhas cuantas tamén que fun sacando de diversos programas que se foron facendo en toda a xeografía española, que vedes que hai moitos e moitos outros que podedes encontrar. Pero si, cando traballamos, debemos ter claro que queremos, que pretendemos facer co horto. Non é montar un horto para ter 4 leitugas e 2 tomates, o sea, é para conseguir. Entón hai que ter claro para que queremos as cousas, vale? Podíamos estar falando moito máis, pero cada centro debería ter eso é o primeiro que debería facer, e ter moi claro que é o que pretende antes de meterse en todo o berenxenal que é montar un horto escolar, non? Unha vez resolta esta pregunta, xa sabemos para que queremos facer o horto, a segunda pregunta é que imos facer? É dicir, vamos facer un horto, vamos facer un xardín, vamos facer un horto asardinado, ou un xardín horto, como que irades chamalo. Por qué? Porque se poden facer moitas cousas, se poden facer hortos na terra, fora no campo, se poden facer en caixóns, con macetiñas, non sei, se poden facer o que a imaginación e os cartos e a vosa capacidade en vos dicte. Se pode facer incluso con pequenos túneles que fan os rapaces, con pequenos invernadeiros que podedes facelos vós ou montalos vós, ou grandes invernadeiros, eso tamén depende moito da capacidade e do espazo que teña o centro, non? Pero non só se poden facer no campo, se poden facer nos patios do colegio, se poden facer con materiais reciclados en calquer sitio, e incluso dentro das aulas. Se poden facer xardíns verticais, se poden facer con elementos reciclados. Non ten que ser o típico horto da horta da casa. O horto escolar, horto ou xardín ou calquer outro tipo de tal, que tamén o mellor moitas veces falamos de horto escolar, pero igual para o que pretendemos facer pode ser moito máis interesante facer un xardín, porque é máis fácil facelo no centro como tal, e pode servir igualmente que horto para conseguir acadar os obxectivos que temos plantexados.
E vemos exemplos pois con macetas nas zonas comuns do centro, etc. Que ademais pois axuda a que o centro sexa un lugar máis agradable para traballar, non? Hasta, bueno, a chegar a cousas como estas que, obviamente, esta non, porque este é o Xardín de Vilandrí en Francia, este outro tamén tal, pero, bueno, se pode facer o que estedes dispostos a facer. Non son excesivamente complicados. Ben, a terceira pregunta que vos debedes facer antes de metervos nun horto é quen o vai facer. É dicir, cando empecedes a facer o horto, quen vai facer os traballos, quen vai montar o horto, o riego, quen vai delimitar a cousa, vai ser o profesorado, un profesor, vai ser un grupo de profesores, vai ser só o profesorado, vai ser o profesorado co alumnado, ou vades ter que pedir axuda externa, de persoal externo, porque vos non sabedes, eu que sei, montar un riego ou tal, porque esas cousas hai veces que bota moito para atrás ou empezamos con moito ánimo a facer as cousas, pero despois as nosas limitacións técnicas pois nos impiden que chegue a bo porto, vale? Moitas veces, pois en moitos centros, por exemplo, hai unha boa colaboración dos centros co Concello e o Concello pois ten sardineiros que sempre poden axudar a facer algunha cousa ou a montar o riego ou calquer cousa, non? Ben, segundo, quen o vai facer unha vez feito, quen o vai utilizar. Vai ser un profesor cos seus alumnos solo, vai ser os alumnos dun só grupo, van ser moitos grupos dentro do centro. Eso hai que telo claro, porque canta máis xente o utilice, máis hai que organizarse e organizarse ben. Se non pode ser un caos o horto escolar. E, sobre todo, é moi importante nos centros escolares, quen o vai coidar. Quen vai ser o que se encargue de coidalo, de regalo, de abonalo, de facer todos os traballos de cuidado, ben durante o curso, que poden ser os alumnos perfectamente, pero sobre todo durante as vacacións, porque aunque nós nos vayamos de vacacións, a natureza non. Entón, a natureza sempre, pois as plantas hai que seguir regándoas, hai que seguir abonándoas, hai que seguir coidándoas. Se nos vamos de vacacións en Navidades ou no Brao, pois cando volvamos, aquelo, en vez dun horto, é unha selva ou un deserto. Nunca se sabe. E esas cousas hai que telas moi en conta antes de plantexarse montar un horto escolar, porque senón é un desastre. O que nós pensamos é que non se pode montar un horto e que aos 3 meses este feito unha merda, porque é hasta contraproducente facelo, se non se teñen en conta estas cousas, vale? Onde se vai facer tamén é unha pregunta máis fácil, quizá, de responder, de respostar. Se pode facer no exterior, ao aire libre ou dentro de invernadoiros, se pode facer directamente no chan, se tedes chan viable no centro, e se non tedes chan no centro, pois se pode facer en mesas de cultivo, que as facedes vós mesmo, ou as comprades, ou tamén, o sea, non é un hándicap importante non ter moito terreno cultivable no centro, porque é cuestión de imaginación, pero se pode facer, como vimos nas fotos anteriores, de moitas formas. Ou tamén no interior, nos patios dos edificios, nas zonas comunes, nas aulas mismo, en contenedores, se poden facer xardíns verticais, etc. Ou tanto fora como dentro. Hai 1000 formas de facer estas cousas. O sea, eso non vos ten que limitar a hora de plantexar facervos un horto escolar. E, por último, tamén é importante que vos plantexedes canto tempo vai durar o horto escolar. Este horto escolar, montar o horto escolar é a idea peregrina dun profesor que acaba de chegar e ten moitas ganas, e o ano que ven o trasladan e queda aquilo abandonado, como pasa moitas veces, ou queremos que dure pois uns cuantos anos, que vamos a facer un proxecto durante X anos, ou ten vocación de permanencia. É moi importante porque
porque senón tamén pode ser un pouco contraproducente ou hai que esforzarse máis nun tipo ou noutro de hortos escolares. Bueno, aquí vos deixo, como esta presentación despois a teredes, se queredes, aquí hai distintos exemplos de colexios de primaria e de secundaria nos que fixeron hortos escolares con os obxectivos e as cousas que pretenderon facer eles. Este é un colexio público, este é un instituto, este é outro instituto que fixo, por un lado, un horto escolar e por outro, un xardín. Entón, cando teñamos ben respostadas todas estas preguntas, é cando nos podemos facer as preguntas que nos facedes a nós. Como o fago, con que o fago, cando o fago, cando planto, canto abono, cando... Vale? Tamén é importante que vos plantexedes, se facedes un horto escolar, que o horto escolar non é unha cousa separada do resto, hai que facer outras cousas. Por exemplo, normalmente, cando se vai un horto escolar, é moi interesante outras instalacións auxiliares, como son os composteiros, que tamén é un recurso educativo fabuloso, e que vai vos axudar moito telo a carón do horto escolar, semilleiros, se os propios nenos fan sementeiros, ou plantan e demais, pode ser interesante. Despois do horto escolar, se o facemos ben, nos pode servir para concatenar con el pois talleres de cociña, talleres de alimentación saudable, talleres de educación ambiental, talleres do que se vos ocurra. E tamén é importante, sobre todo con nenos pequenos, eu creo, pero bueno, con todos tamén, a logística complementaria. Hai que ter en conta que, por exemplo, se vades con nenos de infantil ou de primaria a un horto fora no exterior, chove, e se enchen de terra, e se manchan de terra, pois despois van á aula e non van estar mollados e tal, entón hai que ter en conta, pois eso, donde se van limpar os rapaces, como se van limpar, como se van lavar, pois a protección para estar ao aire libre, pois se teñen que ter luvas, se tedes que ter puchos por nenos, ou se teñen que ter crema protectora, que moitas veces se nos olvidan e despois hai chorros e prantos porque o neno está todo mollado, está todo tal, a nai ven que feita unha furia, etcétera, porque o neno está feito un Cristo. Vale. Vos deixo aí unhas pequenas bibliografías, hai máis, usen unhas cuantas así un pouco generalistas, se queredes algunha máis, algún, pois a pedides, pero estas están bastante ben, son distintos exemplos de experiencias de hortas escolares, de varios centros e de varias comunidades que vos poden dar moitas ideas para traballar neste ámbito. Unha vez feito isto, pois paso a palabra a Rodrigo, si sei facelo, para que el vos siga explicando o tema. De acordo? Rodrigo. Como é? Estás tú. Tens que pinchar aí en ese botón que pon máis ou more. Sí, sí. E aí ten que aparecer a opción. Hacer hospedador a ti. Exacto. Aí está. Vale. Apago. Ben, pois, xo dito, eu son Rodrigo e son profe aquí no CFP da Granxa e, como decía, pois traballamos na formación dos técnicos en produción agroecolóxica e un pouco desde esa experiencia é desde a que vos vou a falar eu. O noso non é a horta escolar, é outra cousa, pero penso que sí que vai ter a súa aplicación ou hai cousas que se poden aproveitar. Entón, vou a
compartir a pantalla, a ver si me sale. En principio xa se debería ver a presentación que tiña preparada aí nas vosas pantallas. Se alguén me dice así coa cabeza, xa me dou por Sí, enterado. se ve Sí, perfectamente. vale. Bueno, pois este é un pouco o esquema do que eu teño previsto desde o punto de vista de que a produción no ámbito da produción ecolóxica pois debería ser a técnica un pouco de elección pois hora de traballar nas escolas, desde o meu punto de vista. Entonces vou a falar un pouquiño a ver se hai algo que se poida entón pois aproveitar. Bueno, primeiro, isto da definición, vou pasar por isto moi rápido, decir que ecolóxica, orgánica e biolóxica é o mismo cando escoitamos falar de agricultura, e os tres términos están recollidos pois, a nivel da Unión Europea e incluso outros países. É máis unha cuestión cultural pois, que se adopta un término ou outro, como vedes aí. En calquer caso, calquera delas, de forma moi resumida, pois sería unha agricultura libre de químicos de síntesis e de transxénicos. Básicamente sería eso. Hai máis factores a ter en conta, non? Como o respeto ao medio ambiente e tamén moi importante ao ser humano. Vale? Eso é algo que se debería tamén incluir na definición de agricultura ecolóxica, tendo en conta pois, cuestións como a soberanía alimentaria, os canes cortos de comercialización, a dignidade dos produtores e todo eso. Bueno, pois esta hai unha definición dada polos consellos reguladores que van nesta línea, non me vou a deter moito, e un pouco, pois, analizando en si os términos de biolóxico, ecolóxico e demais, pois, se o pensamos, tampouco son os términos que encaixen moi ben, porque realmente unha horta ecolóxica, pois a medias, porque é un ecosistema moi reducido. Calquer ecosistema agrícola é unha simplificación da natureza moi grande e moi intervenida. Entón, hasta que punto é ecolóxica? Bueno, ecolóxico é todo. Hai diversas relacións entre os elementos de cada ecosistema e, bueno, é unha definición que sona ben, pero a mellor non é a máis acaída. O de biolóxica, pois, pasa un pouco o mesmo. Biolóxica é basado na vida, todo é biolóxico. A convencional tamén se fundamenta na vida e tal e cual. A de orgánica, ainda que é a que menos se usa aquí, a mí é que me parece máis acertada desde o punto de vista de que basamos a produción pois moito no abonado orgánico, como veremos agora. Máis cuestións criticables, pois o de que sexa sustentable, pois depende, é máis sustentable que outros modelos, pero non por definición vai a ser sustentable. E demais, vale, todo isto, pois tampouco vamos a deternos moito aquí. Un pouco a xustificación da agricultura convencional frente a ecolóxica, pois sería que a agricultura convencional se defende como a única que é capaz de xenerar suficiente produción para alimentar a toda a población. Pero se nos paramos a pensar, pois non é moi certo, porque hai problemas, en certas zonas hai problemas de sobreproducción e en outras zonas hai problemas de distribución dos alimentos. Ademais, como a agricultura convencional ten un componente de falta de sustentabilidade, de contaminación e de destrucción de solos, pois, obviamente, habería que mellorar moito a agricultura convencional, tal como a coñecemos, para poder decir que ten esa capacidade de alimentar a población mundial. Por outra banda, a agricultura ecolóxica ten así un pouco unha etiqueta de ser elitista, que tamén habería que desmontar, porque mesmo en calquer punto de venta no que haxa produtos convencionais vai haber unha gama de produtos moi baratos convencionais, pero un produto convencional de boa calidade é igual de caro que un produto ecolóxico que suelen ser, inda que legalmente non se pode decir, a lei non permite decir que o produto ecolóxico é mellor, máis sano, máis nutritivo que o produto convencional, está prohibido, pero sabemos que é así. Ademais, hai que ter en conta que modelo social queremos, e queremos grandes empresas propietarias da produción
dos alimentos de todo o mundo, macrogranxas, macroempresas de todo tipo, ou se queremos un tipo de produción agrícola máis a pequena escala e na que se quere que eses agricultores pequenos poidan subsistir, só podía ser posible con precios xustos, non? E outra cousa curiosa da que cabe reflexionar é por que hai que certificar a agricultura ecolóxica se é que é respetuosa, por que non ten que certificarse a agricultura contaminante ou agricultura convencional, que non serían eles os que teñen que pasar os controles e as certificacións para poder contaminar. Bueno, son reflexións que quedan aí un pouco no aire. A cuestión é ver algunhas vías de enfoque xa máis práctico de todo isto que é o que vamos, vale? Entonces, cal é o enfoque da produción ecolóxica de forma resumida e que técnicas para conseguirla? Entonces, decimos que o abonado ten que ser orgánico. Desde que se descubriu que se podía sintetizar o nitróxeno a partir do nitróxeno atmosférico, o nitróxeno é o elemento máis abundante da atmosfera e é un dos principais fertilizantes e que ademais é o nitróxeno que xenera o crecemento forte das plantas. Entón, o fertilizante químico é moito máis barato que o fertilizante orgánico. Entón, os produtores ecolóxicos que teñen que basear a súa fertilización na fertilización orgánica teñen que saber xestionar moi ben a materia orgánica. Entón, temos aí todas esas opcións. Estercos de todo tipo, o compost, que sempre é preferible aos estercos porque teñen un proceso de estabilización, maduración, higienización e demais. E outra cousa que se ten utilizado moito en Galicia tamén son as algas. As algas son un abono moi interesante, onde se teña disponibilidade de algas porque aportan, a parte da materia orgánica e dos nutrientes necesarios para as plantas, tamén corrixen a acidez do solo. Todos os solos, prácticamente, podemos decir que todos os da provincia de Pontevedra e gran parte dos de Galicia son solos ácidos, teñen un pH excesivamente baixo e iso crea problemas nos solos de diverso tipo, un deles da falta de disponibilidade de moitos nutrientes para as plantas. Entón, aportar certos elementos que suban ese pH vai a mellorar moito a vida das plantas nos nosos solos. Outra cuestión básica para producir en ecolóxico, tamén convencional, pero non sempre se utiliza, é a rotación de cultivos. Deseñar unha sucesión de cultivos na finca con diversos obxectivos, entre eles os que temos aí. Evitar o esgotamento do solo. Cada planta, cada tipo de planta é exixente nuns nutrientes ou noutros, ou exploran unhas capas do solo máis superficiais ou outras máis profundos. E entón, a rotación dos cultivos permite non esgotar tan rapidamente o solo, que o solo non sufra tanto. Despois teríamos tamén outra ventaxa que sería que as pragas ou doenzas das plantas que se reproducen na nosa finca, ao ir cambiando de cultivos, non poidan atopar o medio adecuado para a súa reproducción. E, por último, unha cousa importantísima que se debe contemplar en produción ecolóxica é a inclusión de leguminosas, é dicir, chícharos ou ervillas, fabas, feixóns, fabas lobas, etc., entre as plantas que se cultiven, porque todas esas plantas teñen a capacidade de fixar ese nitróxeno atmosférico que decíamos antes. Entón, son plantas que necesitan pouco abonado porque elas son capaces de fixar, de reter o nitróxeno do aire. E van os seus restos, os seus residuos, a beneficiar os seguintes cultivos que vayan a facerse nesa parcela. Outra cuestión tamén da que se bota man na produción ecolóxica sería a asociación de cultivos. Cultivar conxuntamente distintas especies porque teñen algún efecto
positivo, como os que se citan aí, pois aumentase a diversidade, que sempre vai ser beneficiosa en algún aspecto, mellor aproveitamento, a veces hai cultivos que non cubren ben o solo, entonces combinanse un cultivo alto con outro cultivo baixo para unha mellor cobertura do solo, que optimizan as augas, nutrientes, unhas plantas sirven de teñen función de, como se di, digamos, de espantar certas plagas que afectan a outras, non? Hai varios exemplos coñecidos e demais. Entonces, a modo de exemplo, está aí ese cuadriño que marcaría con verde as asociacións favorables, con vermello as asociacións desfavorables e en blanco, pois, en principio, asociacións indiferentes. Entonces, a hora de facer plantas na horta que estén de compañeiras, pois, contemplar un pouco estas posibles interferencias boas ou malas entre elas. Digamos que a efectos de produción agrícola xa unha escala un poquinho maior, a veces non se pode botar man da asociación de cultivos porque complica o cultivo, é dicir, ter distintas especies con distinta época de maduración, distinta época de plantación, distintas necesidades, sempre é unha complicación, pero nunha horta pequena e de xestión fundamentalmente manual, pois sí que é interesante a asociación de cultivos. Máis técnicas que se usan en produción agroecolóxica, pois estarían o que se chaman adubos verdes. Que son os adubos verdes? Pois esa foto que temos aí abaixo á esquerda sería un cultivo de beza, que é unha leguminosa, como decíamos antes, que fixa un nitróxeno atmosférico. Entón, é un adubo verde, un cultivo que se realiza para ser despois triturado e enterrado e servir de alimento aos seguintes cultivos, como mellorante do solo, activador da microbioloxía do solo, son fixadores de nitróxeno, protexen o solo mentre evitan que se perdan os nutrientes que coa chuva e demais serían lavados a capas máis profundas, etc. Ten unha serie de ventaxas, entonces a idea é nunca ter o solo descoberto e se se pode meter na rotación un adubo verde, mellora, forraremos en fertilizantes e melloran moito o solo. Despois, o que digo aí de labor invertido, que é iso do labor invertido? Bueno, depende dos medios que teñamos para traballar. Nos, obviamente, aquí no centro, pois, traballamos con maquinaria, agricultura, hoxe en día, pois, sexa ecolóxica ou non, suele se facer con máquinas, pero a nivel familiar ou de horto escolar, pois, sí que se pode facer manualmente. En calquer caso, o principio do labor invertido sería o mesmo. Convencionalmente se suelen facer primeiro labores profundas de volteo do solo para enterrar todo o que son malas ervas e residuos de cultivos anteriores e despois se prepara o solo para a sementeira. O laboreo invertido do que se trata é de primeiro facer unha labor superficial, porque esa inversión do solo para tapar os restos anteriores é demasiado agresivo para o solo. Entón, faise unha primeira incorporación en superficie dos residuos que haxa na superficie do solo para despois, finalmente, unha vez que eso está, digamos, compostado en superficie, poder facer un traballo do solo pois máis profundo. O seguinte, outra técnica tamén moi útil en produción ecolóxica e en calquer tipo de produción serían as falsas sementeiras. Que obxectivo teñen as falsas sementeiras? Pois sería reducir a cantidade de ervas non desexadas, de ervas adventicias que nos van a aparecer na horta. Cando cultivamos aquí na nosa terra, aquí por Galicia, pois podemos pensar que vamos ter problemas de tipo fitosanitario, de plagas, de enfermedades e máis. Unha das principales cabalos de batalla que temos na produción ecolóxica é a elevada capacidade de produción de biomasa que ten o noso territorio. Están nos salindo ervas todo o tempo por todos lados. Entonces, nun solo ben abonado, ben cuidado e demais, van a disfrutar certo tipo de ervas que, bueno, como veremos despois tamén no vídeo que nos vai a poñer dos redes, pois poden ser tamén as ervas que aparecen espontaneamente, poden ser bioindicadores de alguna cuestión, pois desde compactación do solo, de exceso de nitróxeno, do que sexa,
Pero sí, o que se trata coa falsa sementeira é de reducir a cantidade de adventicias. En que consiste unha falsa sementeira? Pois facemos unha preparación do solo como para sementar, pero non sementamos. É dicir, preparamos o solo e, por último, regamos, sin sementar nada. O que vai a nacer aí son as sementes das adventicias, do banco de sementes que temos nese solo e que van a empezar a xerminar. Entón, en canto elas xerminan e comezan a nacer, revolvemos superficialmente o solo e entón xa plantamos. Entón, esa sería unha falsa sementeira, co cal vamos a conseguir reducir a presión que vai a ter o noso cultivo pois de ervas adventicias e reducir moito o traballo. Isto é fundamental en moitos sistemas de cultivo ecolóxico. Se temos tempo suficiente, pois podemos facer 1, 2, 3, 4, as que poidamos, tendo en conta que desde que regamos, pois uns 4 ou 5 días xa as sementes están preparándose para nacer. A veces, cando removemos o solo despois dunha falsa sementeira, eliminamos mesmo ervas que non estamos vendo, son tan pequenas e simplemente sementes que se hidrataron, hincharon e comezaron a xerminar e casi non saliron fora da terra, as estamos eliminando tamén. Máis técnicas teríamos, pois bueno, intentar utilizar sempre variedades autóctonas ou rústicas de plantas que sempre van a estar máis adaptadas e non van a ser tan dependentes de agroquímicos. Entón, volver a variedades tradicionais, buscar variedades fora do que son as variedades comerciais. Con respecto ás sementes, máis adiante vou falar un pouquiño tamén. O acolchado tamén é moi utilizado, pode ser vegetal ou pode ser plástico tamén. Digamos que non é alleo á produción ecolóxica a utilización de mallas antihierbas. Polo que vos decía antes, porque a presión das ervas adventicias é moi grande. Entón, sobre todo, por exemplo, en invernaderos que os cultivos teñen as condicións óptimas de crecemento, tamén son as condicións óptimas para as ervas. E a non ser que queiramos estar todo o día arrancando ervas, como están esas persoas que están aí nese invento con rodas para poder quitar ervas, pois pode ser unha boa opción o acolchado. O acolchado, entón, pode ser con palla, folla, o que queiramos, que sería viable, sobre todo en hortas pequenas e xestionadas manualmente. O acolchado vegetal, pois en superficies un pouco máis grandes xa é un pouco malo de xestionar. E se non, ainda que é moito menos estético e, digamos, tamén menos ecoloxista, pois a utilización de plásticos. Aí recomendaros a malla antihierbas porque ten unha duración de varios anos. Podenos durar unha malla antihierbas 5 ou 6 anos sin problemas e que non sería unha utilización tan mala do plástico como utilizar plásticos de unha sola campaña, que eso sí que habría que intentar evitar. O acolchado con plástico pode ser unha boa opción, por exemplo, nunha horta escolar, se se queren ter morangos e que se queren ter fresas, porque é un cultivo que nos vai a durar 4 ou 5 anos e vai haber amplas épocas no ano na que non vamos a poder estar quitando ervas. Entonces, facer un caballón con unha malla antihierbas vai ser a mellor opción para poder ter nas mellores condicións posibles pois ese cultivo de morangos, que ademais, cando medra o fruto, se entra en contacto coa terra, co solo, pois se vai a estropear rapidamente, mentre que se toca no plástico, pois sempre vai estar en mellores condicións. Outra alternativa para a xestión dos cultivos é o cultivo en fileiras, porque nos permitirá entonces escardar mecánicamente. Vemos aí varios exemplos, desde unha cicloazada manual para poder escardar sería quitar as malas ervas entre as filas. Vemos aí no centro que sería un cultivador de dedos, que tamén é o que se está utilizando para escardar xa en superficies máis grandes, e incluso vemos aí un tractor con unha grada de pues flexibles, que é o que se está utilizando para a escarda de grandes cultivos como millo e cereais tipo trigo e demais en ecolóxico. E xa por último, como un recurso máis a utilizar en produción ecolóxica é ter vegetación, deixar unha vegetación espontánea pola contorna da horta, sempre vai servir de refuxio
a fauna auxiliar ou fauna útil. Hai unha cantidade inmensa de insectos que están mantendo un control sobre a outros insectos que poden convertirse en pragas dos nosos cultivos. Entonces, unha idea fundamental da produción ecolóxica sería tender a un equilibrio, é dicir, desde o momento que nós temos que intervir e aplicar un produto fitosanitario, estamos alterando os equilibrios e estamos facendo mal. Entonces, o óptimo en produción ecolóxica é que nunhos, non sei, en 3, 4, 5 anos de cultivo, intentar alcanzar un equilibrio e unha población suficiente de insectos auxiliares que nos poidan reducir ao mínimo a necesidade de tratar. Ben, entonces, baseado nesto que acabamos de comentar, algúns consellos prácticos que os podería dar serían, en primeiro lugar, corrixir a acidez do solo. Antes de comezar a cultivar, sempre, si ou si, dado que o 100% dos solos que o que nos vamos a topar aquí na nosa zona van ser ácidos, todos eles, deberíamos subir esa acidez do solo até máis ou menos un pH de entre 5,5 e 6,5, que sería o óptimo. Nese punto, as plantas terían as mellores condicións para desarrollarse. Noutro caso, con pHs moi ácidos, hai plantas que non toleran eses pHs ácidos e, ademais, moitos nutrientes necesarios para o crecemento das plantas non van a estar disponibles para as plantas, mesmo que existan, non van a estar disponibles precisamente por esa acidez. A acidez tamén conleva un fenómeno de toxicidade por aluminio aquí no noso país. Para encalar, pois, o que se debería utilizar sería rocha caliza moída. Tamén se pode utilizar cal viva e cal apagada, é dicir, hidróxido de calcio, pero sempre sería o máis recomendable a rocha caliza porque contén moitos micronutrientes e, sobre todo, contén, a parte de calcio, contén magnesio. Se nos encalamos solamente con calcio, creamos un desequilibrio entre o calcio e o magnesio. Debemos aportar sempre calcio e magnesio. Tamén ten efecto encalante a cinza de madeira, a borralla. Se temos disponibilidade de unha certa cantidade de cinza, pois podes utilizar tamén porque ten un pH alcalino. Aí vos poño pois as doses recomendadas. O que hai que ter en conta cando se aplican encalantes é que debemos aplicar con unha antelación ao aporte de materia orgánica, porque senón, se aportamos na mesma operación o encalante e o abonado orgánico, vamos a provocar que o abonado orgánico expulse, digamos, que solte o nitróxeno en forma de gas. É dicir, o nitróxeno que contén o abono, que é un fertilizante importante para as plantas, vai a reaccionar co cal e vai a provocar esa pérdida de nitróxeno. Vale, entonces, hai que aplicar primeiro o encalante, deixar que haxa unha certa humedade no solo, que pode ser que necesite que incluso chova algo, para que con esa humedade reaccione o cal co solo, estabilice o pH e a partir de aí aportaríamos o abonado orgánico. Destacar un produto que vende precisamente unha empresa de Pontareas, que é Cocelta, e coa que nos traballamos con frecuencia, que ten un produto que evita este problema, o encalante máis abonado orgánico. Faríamos as dúas cousas nunha sola operación. Se podemos comprar abono, pois este sería unha boa opción porque nos aporta as dúas cousas. Isto está composto de cunchas de moluscos e esterco compostado. Mais ou menos leva un 60% de cunchas e un 40% de abono. Todo eso compostado e estabilizado, e podemos nunha sola operación facer esas dúas cousas, encalar, corrixir o pH e aportar nutrientes ás plantas nunha sola operación sin ter que facer esa espera. E comentar que é un produto que ten un precio moi interesante. Polo baixo custo da cuncha, pois é un produto bastante asequible comparado con outros abonos. Ben, entonces, o abonado orgánico, sexa co produto que sexa, a legislación establece un máximo que podemos aportar un máximo de 170 kilos de nitróxeno por hectárea e ano cando facemos abonado orgánico. Isto é moi curioso porque se limita a cantidade de abono que podemos aportar por
pola posible contaminación do nitróxeno que contén ese abono orgánico. Sin embargo, se utilizásemos abono químico non teríamos esa limitación. Poderíamos pasar perfectamente dos 200 kilos de nitróxeno por hectárea e ano sin ningún problema. Pero bueno, en ecolóxico temos que facer o abonado orgánico e con esa limitación. En calquer caso, con esas cantidades que vos poño aí, pois estaríamos dentro dos límites e teríamos que aplicar en torno a 1 kilo por metro cuadrado de compost, ou ben 1,5 a 2 litros por metro cuadrado, digamos que vamos poñer que depende da humedad que teña o abono, pero máis ou menos 1 metro cúbico pode andar aí en torno aos 600 kilos. Entonces, por aí entre en kilos sería 1 kilo por metro cuadrado e en volumen sería entre 1,5 e 2 litros por metro cuadrado. Aplicaríamoslo e mesturaríamoslo en superficie. Si queremos, é dicir, non sei se a nivel práctico despois podemos ter alguna dificultade a hora de aplicar estas dosis. Se alguén despois quere preguntar algo de como facer isto de aplicar 1 kilo por metro cuadrado, pois podemos comentarlo tamén, pero se non, vamos a seguir. Con respecto á sementeira, pois insistir en que facer unha falsa sementeira, que é simplemente preparar o solo como se fósemos a sementar, non sementar e esperar a que broten as primeiras ervas, xa digo, con 4 ou 5 días pode ser suficiente, pero a semente que vamos a utilizar temos varias opcións. Podemos utilizar semente propia, me refiro a semente guardada por nós ou algún conocido, ou semente convencional sin tratar. Isto é moi importante. Sabedes que hai sementes que veñen tinxidas con color e normalmente a semente que está tinxida é que leva un fungicida ou un insecticida, ou ambas cousas. Vale? A semente que está tratada, vedes aí nese cuadriño as limitacións que ten. Estas son recomendacións a nivel europeo sobre as sementes. Se a semente está tratada, obviamente non se pode utilizar para alimentación. Debemos lavar as mans despois de traballar coa semente, debe estar fora do alcance dos nenos, o cal non tería moito sentido nunha horta escolar, evitar que entre en contacto coa agua, teríamos que vestir, empregar medios de protección personal, mascarillas, gafas, luvas e demais, e en caso de xa empresas agrícolas que utilizan a maquinaria de sementeira, adaptar a maquinaria para que non emitan po deses insecticidas. Que, bueno, ese po desas máquinas sementadoras foi unha das causas que estuvo provocando grandes mortalidades nas abellas estes últimos anos. E, concretamente, pois, os insecticidas de nova xeneración que se conocen como neonicotinoides. Entonces, podemos usar semente convencional se é sin tratar, podemos usar semente propia, moi interesante, sobre todo cando son variedades autóctonas. E se queremos utilizar semente ecolóxica, deixemos aí. Bueno, este documento ten aquí uns enlaces ás páxinas destes, todo isto que está en azul, en todas as páxinas son enlaces a cousas que se despois vos pasamos as presentacións poderedes consultar. Ahora non nos vamos a meter porque non temos tempo. Estes de Lerrefardes é unha cooperativa catalana que teñen recopiladas unha serie de sementes de cultivos tradicionais ou autóctonos, e pola contra Beixo Ibérica é unha empresa para profesionais da horticultura que vende semente de alta calidad, pero ambas son ecolóxicas. Vale. E aquí, por último, pues, teño un documento sobre un documento da Red de Semilla de Euskadi, moi interesante, está moi ben, sobre os procedimentos para obter semente propia. Máis recomendacións. Pois no caso da plantación, pois recomendaría tamén usar planta ecolóxica, ou se facemos nós semilleiros como unha actividade máis dentro da nosa horta, perfecto. Se nos complica moito a vida e queremos plantar xa, pois podemos comprar planta. O ideal sería comprar planta ecolóxica, porque a planta convencional está feita con semente tratada e nos viveiros trátase bastante a planta para evitar problemas fitosanitarios. Están tratados con fungicidas e outras cuestións. O tomate normalmente con insecticidas para evitar, sobre todo, a plaga da tuta, que é unha plaga de recente introducción aquí na nosa zona.
E, bueno, pois vamos a estar, se o noso plantexamento facer unha xestión máis ou menos ecolóxica e metemos planta que está tratada, pois vamos a estar creando un desequilibrio aí. Vamos a estar, por exemplo, nos fungos é clarísimo, cando os fungos viven en equilibrio no solo, se nos aplicamos un fungicida para matar calquer fungo, vamos a crear un desequilibrio, outros fungos van a intentar ocupar o espacio dese que matamos, e aí empeza o lío. Ben, dous viveiros que están certificados en produción ecolóxica aquí no noso país, pois son estes que vos poño aí e cos que nós temos traballado en algún momento aquí no CIFP a Granxa, que serían Viveiros Marcos Antonio en Silleda, que teñen aí unha página web, pois está aí en azul, e outro é dai de Vilanova de Arousa, que é Agrociencia Aplicada. Calquera deles son vos viveiros e, bueno, se pode pedir, incluso traen eles a planta, bueno, habrá que pagar uns portes e demais, que claro, sempre en pequenas cantidades vai a compensar menos, pero bueno, que saber que temos aí un sitio onde conseguir planta ecolóxica, se a necesitásemos. Tamén hai casas que a través de páxinas web en internet nos venden planta ecolóxica producida en Valencia, en Navarra, donde sexa, que hai grandes viveiros moi profesionales, pero digamos, estas serían máis cercanas. E xa para ir rematando, pois comentar, pois aquí teño 4 cultivos que poden ter interés nunha escola. Pois, por exemplo, os chícharos, porque amigos, tedes escoitado falar dos grans tipo bagua, que son grans de chícharo que se recollen antes da madurez total, cando o gran está blando e está tremendamente doce. Entonces, é o chícharo pódese comer cru, entón, se sementan chícharos na horta, se poderían recoller cara ao final de curso e experimentar ese sabor increíble que teñen e que é sorprendente, porque non teñen nada que ver co chícharo, coa ervilla madura recollida ao final do seu proceso. Esa ervilla tipo bagua non se deixou medrar de todo e concentra moito sabor. Pois os rabanitos tamén moi conocidos porque son moi precoces. Entonces, hoxe en día, como prima moito a inmediatez das cousas para todo, pois os rabanitos sí que o vemos prácticamente medrar se estamos mirando para ele. Entonces, son moi precoces, seméntanse, brotan, medran e rapidamente. Non saben moi ben, bueno, es para gustos, pero bueno, que sí que se ven resultados rápidos. Se pode apreciar en pouco tempo pois todo o proceso de desenvolvemento da planta. E se saca para fora, se tira das follas e aparece o rabanito aí co seu color e é moi interesante. Tamén está moi ben o cultivo dos morangos, das fresas, porque, bueno, pois é unha experiencia moi boa, pois probar uns frutos cultivados de forma ecolóxica, non ten nada que ver co que se compra, que moitas veces promete moito e despois defrauda un pouquinho. Entonces, o morango, a fresa cultivada orgánicamente, co noso abono orgánico e demais, pois é moi interesante. Eu recomendaría eso, utilizar malla antihierbas, porque senón nos dá moito traballo e sempre vamos a ter unha época do ano amplia aí no verán que non van a ter atención seguramente. Sí que habería que garantizar o rego, eso sí, hai que ter opción de que se poidan regar ou instalar un rego automático mesmo cun programador de grifo. E outro cultivo que, ainda que non é para comer así directamente, que sería a pataca, existe unha variedade de jaerla que podemos colleitar en 60 días, entón tamén sería un cultivo que nos daría para entrar moi en contacto coa terra, porque poderíase, nun terreno solto, poderíamos colleitar coas mans perfectamente e obteríamos unha pataca primor, unha pataca nova de pel fina, que tamén o veríamos antes de final de curso. Hai outros cultivos, como son o tomate e demais, que non os recomendo, porque nos van a vir despois de que acabe o curso. Entón, hai moitas cousas que se poden plantar, podemos plantar leitugas, podemos plantar cantidad de cousas. Tamén depende que fagamos unha horta solo de primavera, verán, ou fagamos unha horta de inverno. máis fácil é preparar a horta por clima e por traballo e demais, arrancar coa horta pois, aí polo mes de marzo e até final de curso, eso sería o máis fácil. E nada máis, teño aquí unha última, pero isto xa non vou a comentar. Este sería unha lideira co que ando eu,
porque aquí no noso centro tamén temos o problema de que desde o mes de xuño hasta setembro pois é difícil o mantemento da finca. Entonces, a idea sería sementar un adubo verde que cubra o solo durante o verán, de maneira que deixemos nas mans dese adubo verde o cuidado da finca ata volver. Entón, estas son unhas especies que terían que cumplir e hai moi poucas que cumplan os requisitos de poder sementarse tan tarde, aí polo mes de xuño, xullo, que resistan ao calor e a sequía e que non se constitúan nunha plaga na nosa finca. Entonces, bueno, ahora mismo, de todas esas, a única que sería así máis fácil de conseguir sería a facelia, que ademais é moi melífera e que, bueno, nada máis, non vos dou máis a lata. Vamos a deixar tempo tamén para a nosa compañeira Dolores, que nos vai a presentar aí un vídeo entón a ver si dou feito para pasarlle ao testigo. Vamos a ver. Non sei como fixen antes xa. Pois xa me dirás. Ahora teño que pasarche o... aquí me pongo stop share, vale. Ahora sí, vouche pasar o testigo, entón, non sei cal eres tú de todos estes. Tes activado o sonido, Dolores? Escoitasme? Sí, escoítote. Entonces, No. Andrés non está xa, non? Entonces tes que ser esta que pon CFP a Granxa. Entón paso o testigo. Vale, entonces eu poño aquí en compartir pantalla para poñer o meu vídeo, non? Vale. Bueno, eu son Dolores, son profesora no CIFEP a Granxa, xunto con Rodrigo e Andrés, e vou vos poñer un vídeo que fixen cos meus alumnos, eu e máis unha compañeira, Rosa Vázquez, porque lle estamos ensinando a que coñezcan as plagas, os insectos beneficiosos, os perxudiciais, a traballar o solo dunha maneira sustentable porque os insectos beneficiosos se desfagan dos perxudiciais, das plantas adventicias, que a mí non me gusta chamarlle malas ervas porque todas cumplen a súa función no terreo, e sobre todo que vexades un pouco como traballamos con eles, digamos que é unha actividade que, inda que non teñades un horto ou vaiades a facer, podedes traballar no reconocimiento de distintos insectos que vos poidan sair tamén no voso centro. Vale? A ver. E agora... Decídeme se funciona e se escoitades ben, de acordo? Sí? Escoítase? Verbese, pues, Hai imaxe, pero non hai son. Temos imaxe, pero non temos son, Dolores. Perdón? Que Perdona? temos imaxe, pero Non tendes son? Non. No, non se escoita, Non se escoita? nada. Ai, Dios, pois espera, a ver. Porque eu si o escoito polos meus auriculares. Rodrigo, ti escoítalo? No. non se escoita, non? Ai, por que non se escoitará? Ai, Pero o ver. volume, o mellor. Espera. Pero o volumen do vídeo... A ver, onde estou agora? Que xa me perdín de vos, No, aquí teño todo o que ven. Pois non sei, mas... No, pois non, audio. O audio teño a tope. Non.
A ver agora. Non nos coitades. Audio. Agora aparece o simbolito de silenciado. Ahora non, ahora está ben. Pero a ver, Aparecía silenciado aí na parte de abaixo dereita. espera, voulle dar un pouquiño para atrás, a ver se os coitades. Escoítase? Non, No, Ai, non que- se escoita. pois aquí teño a tope de volumen, Non, nada. Ai, pois eu escoito a tope. A ver agora. Escoitádelo. No, Escoítase? Non. no. Que non vexo nen que se mova a pantalla. Dime, E se dime, quitas, Andrés. digo, si quitas os auriculares para que o micrófono reciba o sonido dos altavoces directamente, non sei se eso é posible. Pero non vos... Se que auriculares non vos escoito a vos. Ai, que rabia. Pois non sei. Aquí está a pantalla completa. Vides aquí abaixo que teño o son a tope? Aí está a tope. No, dicía, non ten Está a altavoces. tope. Digo, non ten altavoces o computador. Ten. A ver. Se desenchufas os auriculares, o son que sale polos altavoces... A ver, vou... A ver agora. Escoitas agora? Sí ou non? No, eu non estou escoitando. Eu penso que o que di Rodrigo de que escoitemos o son ambiente se quitas os auriculares e pos o altavoz e escoitamos o son tal como se che reproduce a ti na casa. Sí, pero é que non vades escoitar prácticamente nada, Bueno, eu non vos vou escoitar a vos porque eu só vos escoito a través dos auriculares. Entonces, vou a desconectar, voulle dar a play e decidesme se escoita. Eu desconecto os auriculares tan pronto... Ahora doulle, vale? Escoitades? Escoitábades se saco os auriculares? Ou tampouco? Jolín. Pois a verdad que non sei como... A ver. Está a tope, aquí está o volumen a tope. O audio danos info ou somente este música de fondo? Porque senón vémolo simplemente. Bueno, falan os rapaces, pero o que digo rapaces está máis ou menos posto, digamos que nuns títulos que ten, pero dame moita rabia porque subir volumen teño a tope. Bueno, pois teremos porque De todas Dime. maneiras, a xente vai no poder ver despois si quere, porque se lle vai a pasar esta información e tal. que non sei por que non se escoita, porque eu escoito, quero dicir, eu teño os meus auriculares, escoito perfectamente. Se quito os auriculares por fora tamén os escoito. Bueno, sinto moito, pero vou poñer así, entón, que vos parece? Estupendo. Bueno, sinto moito. Non te preocupes que logo estará colgado na página web e xa os coles poden utilizalo con son e todo. O mellor, de paso que van pasando as imaxes e ti nos queres relatar, pois pode ser. Dolores, non sei se me escoitas, o mellor podías ir ti relatando un pouco, se queres. Espera, é que non te escoitei. A ver Perdona. se agora. Dicíache que o Que mellor... só te escoito auriculares, os quito non vos escoito. Dime. Digo que Perdona. se queres ir ti relatando un pouco sobre o vídeo, como vamos vendo e vamos te escoitando. Vale.
Os vou vos dicindo, vale? Esta é a Silene. Esperad un momento. Para un momento que ahora teño demasiado alto, entonces escoítome. Ahora, vamos a empezar de novo. Así escoitádesme. Escoitádesme. Sí, Sí? Vale. Esta é a Silene, que é unha planta adventicia atraínte de pulgóns, podedelos ver aí. Entonces as pulgóns que as formigas están todas aí coméndose uns aos outros. Aquí podedes ver unha cigarra espumadora. Vale? Ficadevos aí. A cigarrilla vamos a ver agora. Esa é outra plaga que nos detecta esta planta. Aquí vemos un pulgón parasitado por unha avispiña. A avispiña o que nos fixo foi parasitar o pulgón dentro desta planta. Este é un sílfidos. Esta é moi beneficiosa para os nosos cultivos e imita as abellas e as avispas para que os depredadores non vayan sobre ela. Esta é a crisolina americana. É unha praga invasora que nos veu da América e témola sobre todo en plantas aromáticas, romeu, salvia, lavanda. Xa vedes que aquí está bastante invadida. Este é o bicho bola, vale? Este é unha praga, pero tamén reduce os contaminantes do noso solo, do solo da horta. Esta é unha oruga que está realmente comendo as follas da leituga e vemos tamén a mariposa dos muros, que as temos todas dentro da nosa horta. Esta sí que é unha especie bastante fácil difícil de controlar, que é a mosca blanca, que as vemos aquí vemos a mosca máis os seus ovos postos nunha folla dunha col. Isto xa é típico, este conocémolo todo, que son caracoles, e as súas babas, non? Que digamos que é unha praga bastante común nas nosas hortas. Esta é unha borraja, digamos que é unha planta que temos para que os insectos ataquen a ela e non nos ataquen o cultivo. Aí víamos un minador que fai como cavernas nas follas. Aquí temos o piuncho, vedelo piuncho, vale? Témolo, aí temos caracoles. Os caracoles aí non están comendo, están repousando para despois atacar o cultivo. E aquí temos os pulgóns nas nosas follas de leituga, vale? E aquí temos o depredador dos nosos pulgóns, a xoaniña. Aínda que a vemos tan bonitiña, é un depredador fantástico. Despois aquí vamos a ver plantas xa. Aquí temos os xaramagos, vémolos do lado izquierdo. Indícanos que son terreos compactados os que estemos aí. Temos tamén as margaritas, as belis perennes, que nos indican que son solos ácidos. E aquí temos lavazas. Creo que aquí en Pontareas non lle chama de lavazas, de outra maneira. Esos indícanos que o solo é un solo moi pesado e que ten exceso de humidade. Estos son mentrastes. Digamos que tamén a temos catalogada como unha mala erva, pero ten propiedades medicinais, o sea que non é tan ruín como pensamos. Estos son os pampullos, repele o pulgón, repele a mosca blanca e tamén sirve como repouso para outros tipos de insectos, como este escarabelliño que vemos aquí. E despois aquí temos os polinizadores universales das nosas abellas tan queridas.
Nós témolas no centro rodeadas de plantas de romeu, que é onde elas collen o seu néctar e están por aí sempre. E xa se acabou. Sinto moito que non escoitarades o audio. Escoitádesme? Sí, moi ben. Sinto Aparte que non nos escoitades o aclarache. audio porque aparte está moi chulo porque ten unha música e falan os rapaces porque eles, claro, desde o principio de curso foron recoñecendo todas estas plagas, cales son beneficiosas, cales non son, como tratar, sobre todo dunha maneira sostible, o que toda a horta. Agora non sei como teño que facer, Rodrigo. De todas maneiras, ahora igual hai algunha persoa que quere preguntar algo. Claro. Sería interesante. Sí, sí. A mí o que me cantaron, así para introducir e quitar un pouco o seo, foi as hortas verticais. Non se me ocurrira nunca que se podía plantar en vertical en caixas. E encantoume. Se imagino as follas dos allos, das cebolas ou das cenorias. Deixa de compartir pantalla. Espera. É o que estou intentando facer. Pero está. Sí, sí, está. Vale. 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 Non sei se alguén ten algún tipo de pregunta ou comentario ou algo que queira facer, intentaremos contestarlle o que faga falta. Para as hortas onde hai nenos máis ben pequenos, compensa facelo en vez de no chan en caixóns, non? Como máis cómodo para non ter que eles que estar medio agachados. Bueno, os pequenos de todos son os que máis fácil se agachan, pero bueno, pero sí, en caixóns, o que pasa é que tamén se faz os caixóns moi altos, os nenos non chegan. O que é interesante, aparte da altura, é tamén o ancho do bancal, porque teñen que chegar desde os pasillos hasta o medio do bancal, polo menos, porque se non é dun lado ou do outro, chegan. Porque se non empezan a pisar os bancales, entón sí que é un desastre. Entón vale a pena máis. Tamén depende moito se son moitos nenos ou poucos. Hai veces que paga a pena perder un pouco de zona de cultivo para facer pasillos anchos para que pasen todos e non anden pisando. Despois, facelo en caixóns máis alto, home, é máis cómodo. Máis cómodo tamén se fai, por exemplo, se no centro hai xente con mobilidade reducida que vai en cadeira de rodas, sí que é interesante ter mesas elevadas para que el poida chegar e traballar cos demais. Hai moitas formas de facer as cousas para iso. O que non sei é se aclaramos algún tipo de dúbida ou liamos máis as ganas de facer hortos. Sí que son moi recomendables, pero levan traballo. E é importante planificarse ben. Se non, hai veces que despois, se non se planifica ben ou se tal, despois queda un horto que parece aquelo unha selva, os nenos non lle sale nada. Entón, moitas veces é máis contraproducente facelo mal que non facelo. Pero tampouco ten un misterio grandísimo facer un horto escolar. Incluso, pois eso, poden facer actividades cos pais, cos avós, preguntándolle os nomes, como se chamaba, ou en que época se planta, ou como se recolle, ou que labores facían, etcétera, etcétera. Dá moito xogo, si penso, vamos. A todos os niveis educativos, ademais.
Un dos problemas que nos atopamos algunha vez cando pusemos algún caixón destos para facer hortos escolares, creo que o fixemos en 2 centros educativos, era que cando chegaba o mes de xuño e que todo o mundo iba para a súa casa, aquelo se despendolaba dunha maneira que, claro, cando volvía en setembro, bueno, era terrible. Pero, bueno, si se prevé plantar esas distintas especies arbustivas, ¿no? Que comentabades, creo que Rodrigo, pois mellor, ¿no? Porque así, bueno, por exemplo, os nenos de infantil do CRA sí que plantan e deixan cabazas, creo, plantas de cabaza, e cando volven en setembro atopan as cabazas. Pero sin ser eso, o resto aquelo é unha desfeita. Entonces sí que podría ser o mellor, ¿no? Conseguir algunha especie que se poda plantar en xuño e que se poda recoller en setembro, ainda que estéticamente non quede moi ben horto, e o mellor o resto plantar eso que decías ti, Rodrigo, que o mellor, bueno, sempre queda con mellor imaxe, ¿no? Que cando volvan as familias ao cole podan ver o xardín ou a zona de horta, pois que quede mellor. Non sei que opinades. Sí, claro, o que acontece coas ervas é que no verán se encontra unha terra moi traballada e moi fertilizada e entonces vas ter moitas máis ervas na horta que en todo o demais. Eso vai ser un auténtico bosque. O que eu vos contei un pouco desde a miña experiencia. Obviamente, a súa aplicación despois real é relativa, porque son especies que é difícil conseguir a semente. Por lo menos dúas delas están, digamos, todavía en ensaio, en experimentación, porque para cultivarse no verán, pois eso, tiñen que cumplir unha serie de requisitos de que resistan o calor, a sequía, etcétera, etcétera, e que sean de sementeira tardía. Pero, por exemplo, ese exemplo das cabazas, pois sería, claro, sería un exemplo estupendo. De todas maneiras, a cabaza chega un momento no que xa, cando remata o seu ciclo, pois xa a súa capacidade de cubrir o solo pois se reduce e finalmente, pois sí, que algunhas ervas haberá, pero menos. Sería o das cabazas é unha opción moi boa, sí, señor. Sí, exactamente, é un pouco o que lle Rodrigo, non? A cabaza no exterior, porque no interior ten bastantes problemas de oidio e de bichería, pero no exterior sí que cubre moi ben o terreo. Hai moitos tipos de cabazas, incluso despois as poden utilizar para o xamaín ou para cousas de outono no cole. É unha planta que cubre ben, hai moitas outras que se poden facer. O problema é que aínda que se deixen as cabazas, deben ter rego, deben ter certo tipo de cuidados, que ese é un dos problemas que decíamos ao principio, non? Quen vai cuidar esa horta? O sea, tampouco se pode marchar cerrar o 30 de xuño e esperar que en setembro este todo perfecto. Non sabedes que a lei de Murphy funciona moi ben. Se o 30 de xuño deixas, o 1 de xullo estropease o rego. Entón, claro, se non se cuida iso, é desmoralizante. Despois teñen un traballo bestial. Despois temos o problema en Ponteareas, que, por exemplo, se plantas en outono, a maioría das cousas hai que plantalas a principio de curso xa. En setembro, os primeiros días de outubro, senón despois non nace nada. Pero sí que hai moitos cultivos que os nenos fan rapidamente, poden facer e velos cultivar enteiros. Unha leituga con bo tempo en un mes está, os rabanitos van escopeteados, as cebolas, as plantas van malas deixando. O que pasa é que ten que ter rego automático. Rego automático é fundamental, porque non van estar regando todos os días, vai ir nadie a regarlo todos os días. É algunha cousa máis, pero se poden facer moitas cousas. Pois non sei se hai algunha pregunta máis pola vosa parte. Ou damos a sesión por rematada. Da Inmaculada, do Santiago Apóstol, Patricia Puga, que está conectada tamén.
algún de vos? Algunha cousiña? Nada, Bueno, simplemente entonces, os que somos de aldea a aldea, pois estas cousas encantanos, pero evidentemente o que si nos deixastes claro é que necesitamos a implicación de moita xente e leva moito traballo. Non é sementar e olvidarse, bueno, hai que sopesar pros e contras e evidentemente que é unha idea que me tolea, que si me gustaría e que sí penso que lle pode sacar moitos beneficios caro a formación do alumnado. Claro, pero hai que si partir, chamou a atención na exposición, sobre todo de Andrés, de que hai que telo moi clariño en papel antes de botalo no chan. ¿No? Esa é unha idea fundamental. ¿No? Senón, é unha cousa sementada nun campo baleiro que non vai ser nada. Encantoume, sobre todo de Patricia, pois cousas que sí, que vivimos, que vemos, que convivimos con elas, aínda que non chamamos lavazas, chamámoslle lavarzas tamén, co cual quedan moi parecidas. Sí, moi ben. Non, a boa, vamos. Moitas grazas. Pero si ten razón, é dicir, hai que organizalo moi ben, porque senón desmoraliza moito a xente, aos que traballan e aos que o fan. Pero si encontras uns cuantos que se implican os rapaces van como a tolos, lles encanta. O que pasa é que sí, que hai que organizalo e todas esas preguntas que facíamos ao principio sí que vos debedes facer, porque senón falla. É claro que falle desmoraliza bastante. Pero moitas gracias. Perdón. Hola, pero pasa un segundinho. Hola. Sí, fala, Patricia. Hola, son Patri. Nada, estou escoitando a conferencia, pero estou ao mesmo tempo coidando a miña sobriña e o fillo, e por eso non podía interrumpir, había ratos que escoitaba, ratos que non. Pero quería aportar algo en canto ás hortas escolares. Eu tamén levo unha horta escolar e a verdade é que é unha maravilla. Sempre se mira o mesmo problema, non? Que cando empeza como a época máis productiva, digamos, non? Se entende como a época máis productiva, pero realmente hai moito que aportar o resto do ano, non? En ese momento que deixas todo bonito, parece como que o chegar o verán queda abandonado e queda bueno, como que dá mala imaxe, non? A veces temos que olvidarnos un pouquiño desa imaxe, aínda que nos coste, miralo como unha oportunidade de ensinarlles aos rapaces o traballo, como temos que estar aí presentes, traballando para coidar esas hortalizas, e iso vainos tamén a axudar a que vexan a diferencia entre as plantas silvestres e as plantas cultivadas, como as plantas silvestres se van a aproveitar de todo ese traballo que fixemos e van a un pouco a invadir, digamos, non? Pero temos que velo como algo positivo e transmitirlles como todas esas plantas silvestres van a aportar moitas cousas. Falaba a compañeira que falou fai un pouquiño, que non me aclaro cos nomes porque estou cos pequenos aquí rondando, agora me escapei un segundo, ensinaba plantas silvestres de como eran beneficiosos porque atraían determinados insectos beneficiosos, outros máis desfavorables, pero en realidade son beneficiosos tamén. Esas plantas non só van a facer iso, senón que van a traballar a favor de nós na horta, non? Hai plantas que van a traballar como taladros no chan, hai plantas que van a cubrir o chan e van a aportar cousas, hai plantas que cando as quitemos e acolchemos o chan con elas van a axudar. Entón, un pouco o que quería transmitir é que podemos velo como algo positivo e aproveitar eso que en principio parece un problema, non? E nada, un pouquiño iso. Hola. Hola.
Eu son Susi do Colexio da Inmaculada. Bueno, quería decirvos que a presentación gustoume moito e que nós temos, dende hai moitos anos, un pequeno horto escolar, pero claro, nada, é un proxecto moi modesto que agora intentaremos mellorar despois de as vosas recomendacións. Nos empezamos sempre no mes de marzo con el, basicamente plantamos leitugas, acelgas, amorodos para que os nenos o poidan levar para casa, porque o problema é o que decides, non? O tomate, o pemento e todo iso ven despois no verano. Temos tamén un pequeno xardín de aromáticas con romero, que te iba a preguntar, está un pouco alonxado da horta, o mellor teríamos que plantar romero máis cerca, ou sería suficiente, está como separado como 30 ou 40 metros da horta. Está ben onde está ou teríamos que plantar romero na horta para favorecer a polinización e todo iso? E despois, bueno, o que comentaba deso principio, non? De que eso de preguntarnos para que queremos a horta, que vamos a facer con ela, un proxecto transversal, bueno, non o facemos así de forma tan exhaustiva, pero sí que despois traballamos con debuxos cos nenos, con fichas, con algún pasatempo, con algunhas preguntas, lle poñemos nomes ás plantas para que os nenos lles vayan soando as plantas. Pero, bueno, é moi modesto, claro, comparado co que se pode facer. Témolo no chan, temos pequenos parterres. A semana pasada plantamos tomates e pementos e lle puxemos unha protección porque ainda pode haber xiada. E logo algunhas fresas as temos en macetóns grandes. E aos nenos lles encanta, é unha actividade que cando lle dices que van a plantar a horta lles encanta. E cando levan para a casa a leituga e as acelgas, pois van felices. Despois sí que algunha vez, ao chegar en setembro, temos claro unha persoa que se encarga de ir a regar, a veces nos tornamos os profes, pero en setembro hai algún ano que temos collido tomates e pimentos e que tamén os levan os nenos para casa. Que me decides do tema do romero? Está ben onde está ou teríamos que plantalo cerca da horta? Hai un pequeno invernadoiro tamén, onde a veces plantamos, este ano non, que o fixeran os chavales da clase de tecnoloxía hai anos. Este ano non o usamos, pero é interesante o mellor para sementar máis cedo, non? Antes de marzo, para sementar algunhas especies e logo trasplantarlas á horta, non? E nada máis, grazas, me encantou a presentación. Moitas gracias. Bueno, vou empezar a contestar eu, despois se queren contestar Rodrigo ou Dolores. Vamos a ver, o romeo está onde está, punto. O que ocorre é que se queres utilizar as plantas para que axuden a fauna auxiliar e tal, canto máis cerca estén das plantas que teñen que protexer, pois moito mellor. O que pasa é que podes facer, se pasa un escaixe dese romeo, pos outro romeo non cerca, está. Pero hai mil plantas, incluso, como decía Patri, esas plantas silvestres tamén poden acoller a fauna auxiliar e as melíferas. O que sí é interesante que non sexa un espacio aillado do medio. O sea, que as soaniñas ou os sílfidos ou calquer outro insecto auxiliar que este cerca, que poida desplazarse desde ese sitio hasta a nosa horta para que nos axude cas plagas, non? E que eses sitios tamén lle sirvan de refuxio, que lle den alimento, o sea, que teñes un alonsado, home, hai algúns que voan, entón non hai problema. Que tuveras algún máis cerca, pois sería moito mellor. É un pouco tamén, a nós nos pasa, o sea, por exemplo, nós antes facíamos cultivos moi temprano, esforzábamos moito para que viran os tomates a principio de curso, a final de curso. Ahora facémoslo ao revés, plantamos moi tarde para que os vesen en setembro cando volven, porque tal. Pero tamén é un pouco o que decía Patri, o sea, hai as malas ervas e tal, ven a natureza o que é, o que significa descuidar as cousas, o traballo que custa producir alimentos. Hai moitas formas de enfocar o
horto escolar. E cada un fai o horto cos seus medios, cas súas posibilidades e cos tal, o sea, non hai proxectos modestos. Non hai que facer tampouco, o sea, cada un fai o que pode, o que quere, está estupendo. Nós temos Despois, se tedes o invernadoiro e o queredes utilizar para que os nenos fagan sementeiras ou que planten plantas, tal, pois é estupendo, porque ademais tamén é interesante cos hortos escolares ter un sitio onde se poidan refugiar os días de choiva, os días de moito frío. É pequeniño, Bueno, pero bueno, tamén podedes facer túneles, mini túneles. Temos o problema dos balóns do fútbol, entón a horta que puxemos agora o último ano unha rexa alta, ten espacio de sobra, pero que claro, o problema eran os balóns, están cada uns por tres ali. Pero bueno, ahora está protegida. Pode suceder, sí. Pero bueno, eso, respecto ao que decía Patri, pois eu estou totalmente de acordo con ela, non? Hai moitas cousas que facer e se pode aproveitar. O que tamén é, por exemplo, é moi interesante, ademais que os nosos nenos casi todos teñen familia, viven en aldeas, en pueblos, o que aprenden aquí o levan para casa, e a súa avoa seguro que planta pementos e que planta tomates, o sea, o que non o ve no cole o ve na casa. Tamén é moi interesante que se eles os producen, eles empezan a comelos. E cousas que na vida comerían, como fixeron eles, o comen. E empezan a comer ben gracias ao horto escolar. Iso é moi interesante, non? Non sei se vos queredes decir algo, Roy. Non, eu comentar con respecto do Romero o mismo que dices tú, deixalo onde está, en todo caso, se queremos poñer plantas que nos axuden na horta, o que había que buscar un pouco é a diversidade, é dicir, poñer varias cousas. As típicas como poden ser pois caléndulas, tajetes, etc. Entón, e aparte, pois esas bandas floridas en zonas que non estorben de flora espontánea, tamén que... Entonces, o que hai que buscar é máis un pouco a diversidade, non ter especificamente o romero. E con respecto ao que comentabas da polinización das abellas, precisamente a abella é moi bo polinizador porque é un polinizador especializado, porque cada abella que vai ao romero non vai a outra cousa. É dicir, se unha abella vai ao romero non vai a outra especie de planta. Cada abella se especializa, a diferencia de outros polinizadores como poden ser os abellóns. Os abellóns, por contra, van a todo. Entón, se tú traes o romero para atraer polinizadores, sirven algunhas especies, pero non das abellas non, porque son moi especializadas. Ben, pois se non hai máis preguntas nada, quero agradecer aos tres poñentes que nos explicaron tamén o tema das hortas de hoxe, que vamos todos con ganas de plantar algo. A mí me faltaba a experiencia, que conste que me gustaba máis estar diante do caixón ou da terra e estar ali plantando algo. Pero bueno, temos que adaptarnos ao que temos este ano, verdad? Pois nada, gracias a todos por conectarvos, por participar no seminario e a vos por dirixilo, os profes da Granxa, vale? Moitas gracias a todos, boas tardes e nada, nos vemos na conferencia de mañán. Un saúdo. Un saúdo, gracias. Gracias, boa tarde. Gracias, chao. Gracias, boa tarde. Boa tarde.